Bueno, vamos a empezar con violencia de xénero como sempre, vale? A ver se non nos queda un capítulo pois tan longo como Donte, vale? Porque o Donte foron 2 horas e media de grabación. Vamos alá entón. Detido un home en Zaragoza por agredir sexualmente a súa filla de 2 anos e compartir as imaxes en internet. Nos seus dispositivos encontraron abundante material de explotación sexual infantil. Xa non solo é para consumo propio, senón que ainda por riba eso, vale? Aparte de agredir a súa propia filla de 2 anos, vale? De 2 anos, no seu propio entorno seguro, en teoría, no seu propio entorno familiar, que debe protexela, e non compartir. Eso é o peor de todo isto, vale? Todo este contido de pornografía infantil, de agresión, eso o que implica é a cantidade de nenos que están sendo violados, vale? Hoxe ou que foron e que serán violados precisamente por seguir creando este contido e por satisfacer as necesidades de uns energúmenos, vale? 3 jóvenes de 20 anos detidos en Gandía, Valencia, por violación a unha menor nunha vivenda. Un deles como agresor material e outros 2 por omisión de socorro. Pois iso está ben, vale? Porque é precisamente eso, utilizar, vale? Xa non é utilizar, senón, pois, influir neste tipo de violencia que temos que vivir a diario, vale? As festas de Nules contan cun punto de atención a víctimas de violencia de xénero. Sumisión química e LGTBI-fobia. Televisión Española Violencia de Xénero non parece que considere que hai ningunha noticia, a pesar de que podemos ver pois este tipo de noticias. Igualdad pide que se revise o estudio sobre menopausa con datos de homes. Esperamos que non se volva a repetir. Resulta que, bueno, fixeron un estudio sobre a menopausia e todos os datos que aportan son de homes. Non hai ningunha muller investigada, cando é algo que afecta única e exclusivamente ás mulleres. Por iso que se sigue pensando, parece que non, pero se sigue influindo na medicina e xenerando este machismo. Detido un entrenador por violar e deixar embarazada a unha menor en Palma. Isto se miráramos onte, vale? Pero non por eso deixa de ser un aterrador, vale? Este tipo de titular. A chuvia sorprende a Coruña en plena despedida do verán. Galicia sen chuvia non é. Detido un home, polo que sexa, meteron en violencia de xénero o tema da chuvia. Detido un home Torredonjimeno por quebrantar unha orden de alonsamento. A Generalitat atende a 473 menores víctimas de violencia sexual no primeiro semestre. Que protesta? Que é esa protesta que tienes tú? Vale, e hasta aquí a actualidade do día, vale? Se non chega a ser polas dúas que compartiron dende feminicidios.net, pois poderíamos chegar a pensar que non houbo ningún tipo de noticia, vale, onte. Nin que non hai ningún tipo de titular, pois que non houbo ningún tipo de violencia, ningún tipo de escándalo, vale? Y la policía ha detenido en Zaragoza a un hombre acusado de agredir sexualmente a su hija de 2 años. Mar Ramírez, redacción de La Sexta, y además difundió las imágenes. Fue el Departamento de Seguridad Nacional de los Estados Unidos quien advirtió a las autoridades españolas de este material almacenado en la nube. El presunto autor ha sido detenido en menos de 24 horas y su hija ya se encuentra bajo protección. En su domicilio también encontraron herramientas de inteligencia artificial que usaba para generar imágenes de explotación sexual infantil, además de imágenes clandestinas de su vecina. Nos cansamos de dicilo, vale? O sea, non nos cansaremos de dicilo, que é precisamente eso, pero quere dicir, o dicimos todos os santos días, vale? Hai xente así convivindo entre nós, vale? Xente que se pensa, pois, que isto é así e que non teñen que fai isto clandestinamente coas súas fillas, vale? Que clase de personas estamos falando, hasta que punto pode ter enganada a súa parella. A verdad que é difícil de poñerse e intentar arroxar algo de luz a todo. Guterres propón un reinicio das operacións de paz da ONU. O secretario xeral da ONU propuso un reinicio das operacións de paz para adaptalas a un mundo con máis conflitos, menos acordos políticos e novas amenazas. Entre os cambios planteados figuran reforzar a diplomacia preventiva
reforzar a diplomacia preventiva, contar con mandatos máis claros e flexibles e despregar operacións de mantemento da paz solo cando exista o acordo ou polo menos un alto volume sólido. Que estás fungando todo o rato? Bueno, despois da noticia de onte, vale, de que Israel pois había atacado unha base da UNRWA, vale? Inundacións mortais en Nepal e China, a ONU movilízase. Vamos a ver despois un vídeo, vale? Les saluda Laura Quiñones para Noticias ONU. Mientras continúan en Colombia las labores Despois profundizamos un pouco máis en Nepal, vale? Porque é gravísimo e de feito xa dende Spanish Revolution xa fixeron un vídeo, vale? Dicindo de sempre, vale? É o cambio climático hasta que punto, vale? Porque se nos estamos plantexando, isto é algo moi importante, vale? Que xa está vendo unha serie de circunstancias que se dan polo cambio climático, vale? Pola subida das temperaturas, etcétera, etcétera. Como se di? Se xa estamos vendo unha serie de cambios, vale? Que están afectando pois a temperatura do mar, que según parece alcanzou límites nunca antes coñecidos, xa estamos vendo unhas tormentas que dificulta, o sea, que están sendo brutais precisamente para esta época do ano na que estamos, vale? Etcétera, etcétera. Os desprendementos sobre os glaciares en Nepal que acaban provocando pois estos desprendementos. Estamos vendo xa unha serie de circunstancias que xa están poñendo en risgo o noso día a día, a vida tal como a coñecemos, vale? Algo que dicíamos onte era esa capacidade de adaptación que tiñamos, pero obviamente isto, sobre todo co modelo económico que hai ahora mesmo, vai ser casi imposible remontalo. E hasta que punto, vale? Eu xa no meu propio libro digo, hai un punto de estamos nun punto de non retorno, non vamos a volver a como estábamos antes, a temperatura e a condición climática na que estamos antes, pero hasta que punto podemos revertir certa parte deste cambio climático, hasta que punto podemos facer que deixen de haber estas catástrofes naturais tan brutais. Eu non sei se vos acordades, pero mía que calla. Non sei se vos acordades, pero ano pasado, non me acordo ahora mismo onde fora, vale? Pero hubo un huracán, o huracán Melissa, que se formou en medio, vamos a buscalo, pero eso non se había visto antes, e de feito, por Jamaica, vale? Según nos poñen aquí, de feito este vídeo era algo que mirara eu, isto é brutal, estas imágenes. Se trata do huracán Melissa, que alcanzou a categoría 5 durante a temporada atlántica de 2025, os ventos sostidos de hasta 297 km por hora. Por poñer un exemplo, vale, da magnitude que foi este huracán, que pasou por Jamaica e destrozou absolutamente todo. Esta serie, vale, de cambios climáticos que estamos a mirar, eu empezo a preguntarme de hasta que punto actuando hoxe, vale, como deberíamos actuar, reducindo todas as emisións, deixando, vale, que a temperatura pois empece a enfriar sen esta que non faga o efecto invernadoiro que lle estamos a facer, vale, que rebaixe a temperatura e volva hasta o estado que debería estar, hasta que punto vamos a cambiar a realidade climática que estamos vivindo e que se está destrozando vidas, vale? Vamos a poñer ahora, vamos a aproveitar, porque, como sabedes, aquí tiñamos, bueno, tiña eu esa duda, vale? Sobre se os terremotos, tiñamos esa duda, vale? Sobre se os terremotos podían estar sendo provocados ou estaban sendo de alguna forma motivados, vale, polo cambio climático, vale. Vamos a mirar un vídeo donde pois aborda isto, vale. Despois pois o falamos e o comentamos, porque xa saliu aí unhas semanas, xa tiña pensado aplicalo a modo de pois comentalo, porque aquí é algo que temos pendente, vale. Vamos a miralo e despois os acabamos falando ahora de cambio climático, falando ahora pois dos terremotos, vale, e todo, e así o deixamos pois ben recollido tamén. Venezuela, Colombia, Indonesia y ayer Granada.
¿Qué demonios está pasando con los terremotos? ¿Se están moviendo acaso más las placas tectónicas? ¿Es que quizá un terremoto está provocando otros terremotos? Vamos a ver qué está sucediendo realmente. La superficie de la Tierra está dividida en grandes bloques rígidos. Y no es que floten en grandes océanos de magma, como nos enseñaron en el cole. Debajo hay roca mayoritariamente sólida que se va deformando con el tiempo. Esas rocas no paran de moverse, normalmente unos pocos centímetros al año, la velocidad en la que crecen más o menos tus uñas. Pero sus bordes pueden bloquearse con la fricción durante ese movimiento. La tensión se va acumulando hasta que finalmente la roca cede. Y ¡clac! Tenemos un terremoto. ¿Pero realmente este fenómeno está ocurriendo más? Desde que tenemos registros, de media se producen unos 16 terremotos de magnitud 7 o superior al año. En 2016 ya llevamos al menos 13 y estamos en agosto. Parece muchísimo, pero hay que tener en cuenta que hay otros años, como el 2010, en el que hubo 23. Porque es que los terremotos no ocurren de manera regular, sino que se distribuyen de una manera bastante poco uniforme en el tiempo. ¿Pero acaso los que estamos viendo ahora están relacionados entre sí? Analicemos a cada uno de estos terremotos. Venezuela, estamos cerca del límite de la placa del Caribe y la de Sudamérica, que principalmente se deslizan lateralmente una contra la otra. En Colombia ocurre algo completamente diferente. La placa de Nazca se hunde bajo la de Sudamérica. De hecho, este terremoto ocurrió a unos 110 kilómetros de profundidad, dentro de esa placa sumergida. En Indonesia, la placa australiana converge con el complejo sistema de Sunda, una de las regiones tectónicamente más activas del planeta. Este terremoto, en cambio, fue superficial. Y en Granada estamos dentro de las Béticas, una región deformada por la lenta convergencia de las placas de África y Eurasia. Es decir, distintas placas, distintos movimientos, distintas profundidades y distintas fallas. No estamos viendo una grieta recorriendo el planeta ni las placas cayendo como fichas de dominó. Pero aquí viene lo interesante, un terremoto sí puede influir en otros. E incluso sus ondas pueden viajar miles de kilómetros. Determinadas circunstancias pueden provocar terremotos en fallas que están a punto de romperse. Pero cuando buscamos efecto dominó en grandes terremotos del planeta, los datos no lo muestran. Así que no tenemos evidencia de que las placas se estén moviendo más rápido, ni que la Tierra haya entrado en una fase sísmica extraordinaria. La Tierra no siempre está tectónicamente activa. La diferencia es que cuando algo tiembla a 10.000 kilómetros, tu móvil también vibra. Con esto nos din algo, vale? Non falábamos directamente do efecto dominó, se estaban producindo máis, porque como xa falamos aquí, habíamos comentado, bueno, pues que había unha, no que ven sendo, o estreito este, onde se estaban producindo un montón de terremotos, de feito, se habían, recollido un montón deles, despois do de Venezuela, pois miráramos un montón de noticias dende aquí donde efectivamente nos dicían pois que había un montón deles, vale? Eso a mí o que me xenera, a pregunta que me xenera, vale? Ese de alguna maneira pois poden ser máis graves, vale? Porque o que non estábamos mirando os anteriores anos e que pode ser que polo calor, vale? Que se xenera tanto dos mares como do globo en sí, pode ser, vale, que esa dilatación, ese calor, pois o que faga, pois é que a fricción, pois esa máis grande, vale, que produza os terremotos máis grandes, porque o que pasou en Venezuela este ano é algo que é brutal, non pasa todos os anos, non pasou todos os anos. E despois viu o de Colombia tamén, vale? E non pasa todos os anos. E agora o de Granada, vale? Sí que é verdad, pois que se están movendo as placas tectónicas, pero o que está pasando son unha serie de catástrofes que antes non pasaban. En Granada incluso se detectaron pois esa serie de danos tamén, vale? Que tamén destrozou unha serie de vivendas, que non é algo que ven e se detecta un terremoto que tal, senón que están sendo pois dunha magnitude grande, están deixando pois danos, vale? Polo tanto, eso, vale? Sí que nos soluciona, sí que nos deixa entender pois que non hai unha correlación entre cada unha, porque son distintas placas, aínda que unhas, pois esa vibración pode facer, vale? Que haya outra vibración noutra, vale? Que está pois tamén así pendente de desengancharse, como xa nos mostraron no vídeo esa forma que ten, pero eu quero saber se o propio calor, vale, o propio aumento da temperatura pode influir na dilatación dos materiais e que obviamente pois sean ou máis fortes ou máis frecuentes, porque igual non se debería haber producido
desa magnitude, senón que serían pois dous pequeniños ou dous que non foran desa magnitude a hora de destrozar todo como destrozou en Venezuela e en Colombia. Eso é, vale, o que eu penso, o que eu teño a dúda, vale? Si sabemos, bueno, pois que pode ser que non haya unha correlación entre eles, porque obviamente, como xa dixemos, son placas tectónicas e todo depende pois de un montón de cousas, vale? Que eu tampouco son un experto en placas tectónicas, as cousas como son, e precisamente por eso teño a dúda, vale? Igual un experto en cambio climático ou un experto en geología, pois te collen e te din, bueno, non ten por qué, e saben a resposta claramente, vale? Eu, pois, teño que esperar a ver se vemos algo, vale? Ata que esperemos que non, vale? Esperemos quedarnos coa dúda de eso, ou que non se volva a producir e que non teña absolutamente nada que ver. E como podemos ver, pois tamén houbo outros anos, como nos mostraba no vídeo, que aínda houbo moitos máis, vale? Pero obviamente non desta magnitude, vale? Non que causaran esta serie de catástrofes. Vale, Haití intensifica a loita contra as pandillas na capital, pero a violencia gana terreno noutros lugares. Mía, duerme. Vale, España revolución. Vale, vamos a ver os vídeos e creo que solo quedan... La realidad es esta. 5 toros encerrados en un camión cada vez más aterrorizados y agonizando de dolor por culpa del fuego que les va cayendo en la cabeza, esperando a que abran las puertas para salir en estampida entre una multitud. Se llama Bou en Volat. Y no es una barbaridad clandestina grabada a escondidas. Es una modalidad de los Bous al Carrer que se celebra cada verano en numerosos municipios de Valencia y Castellón, con autorización administrativa y bajo un reglamento específico de la Generalitat. La ceremonia consiste básicamente en sujetar al animal, colocarle sobre la cornamenta un armazón con bolas inflamables, prenderlas y soltarlo para que corra entre la gente con fuego sobre la cabeza. Y entonces llega la palabra mágica: tradición. Porque ya sabéis, si una crueldad consigue sobrevivir suficientes generaciones, deja de ser crueldad y se convierte en patrimonio. Y no solo se permite, PP y Vox han protegido institucionalmente estos festejos, los han blindado políticamente y los presentan como patrimonio que merece conservarse. Ese es el nivel. Si en pleno 2026 sigues necesitando quemar animales para divertirte, eso tiene un nombre. Es autosalvajismo. Pouco máis podemos aportar, vale? Aparte do que decíamos, a máis violencia hai un índice de trastorno, vale? Un índice de saúde mental deteriorada que, en vez de intentar corrixila, o que se está a facer é crear violencia cultural con ela, vale? Violencia educativa, porque xa non é solo que estés esparcindo esa violencia como que a túa cultura, senón que aínda por riba estás educando as novas generacións a facelo, vale? Seguramente hai a xente nova aí que non iba, que obviamente pois está indo porque esta xente considera cultura isto que está facendo, vale? Polo tanto, é o que dicía, vale? Hai xente pois que non chega a categoría de sapiens, por así decirlo, non é consciente dos logros que se conseguiron, de como non repensa, non dedica, vale, certos minutos ao día a reflexionar sobre que somos como sociedade, como seres humanos, hacia onde temos que construir pois o avance, que educación, que de verdad se pode considerar evolución, etcétera, etcétera. ¿Vale? Simplemente generar violencia por violencia e punto. ¿Sabéis qué? Nos vamos a lanzar. Aún se está estudiando la causa definitiva que permita decir que esta catástrofe concreta fue causada directamente por el cambio climático. Pero no vamos a esperar a que cada tragedia llegue con una confesión firmada por el CO2. Os contamos por qué. Este miércoles, una enorme masa de hielo y roca se desprendió de un glaciar situado a 5.200 metros de altitud, en la frontera entre Nepal y el Tíbet. Cayó más de 1.200 metros montaña abajo y se transformó en una pared de agua, barro y piedras que arrasó pueblos, carreteras, puentes y centrales eléctricas. El estruendo fue tan brutal que al principio se confundió con un terremoto. No temblaba la tierra, se estaba desplomando la montaña. El balance provisional es monstruoso. Al menos 165 muertos y cerca de 1.500 desaparecidos. Pueblos borrados del mapa, familias enteras buscando a los suyos. Y ahora otro lago, represado por los propios escombros, amenaza con provocar una segunda riada. Y entonces vemos los datos. En apenas 30 años, Nepal ha perdido cerca de un tercio de su hielo glaciar y durante la última década el ritmo de deshielo se ha acelerado un 65%. ¿Qué causa esto?
Pues el calentamiento adelgaza los glaciares, mete agua en sus grietas, descongela el terreno que mantiene unidas las montañas y convierte sistemas enteros en estructuras cada vez más inestables. La ciencia puede tardar meses en ponerle apellido a esta catástrofe. El hielo ya se ha derretido, la montaña ya se ha venido abajo y los muertos ya están ahí. Así que sí, podéis seguir llamándolo mala suerte, fenómeno extremo o desastre natural aislado si eso os ayuda a dormir tranquilos. El cambio climático no necesita vuestra fe, le basta con que sigamos alimentándolo. No falábamos onte, vale? Había xente que xa lle tiña medo ao aumento das temperaturas no verán. Esta serie de aumento de temperaturas ten unha serie de condicións, vale? Esta serie de condicións son precisamente isto. Mirábamos onte o vídeo da tormenta, vale? Este vídeo que creou un granizo que fixo unha das tormentas que non se dan, vale, noutra época, que precisamente polo cambio climático ten esta serie de condicións, vale, se cobra vidas, porque nos pensamos, o aumento de temperatura, o calor, sí, ten que ser insoportable, pero despois chega o inverno, co inverno chegan as choivas, chegan as tormentas, e de feito podemos mirar como, por exemplo, aquí en Galicia, ainda non estamos en setembro, ainda non terminou o verán e xa estamos entrando pois nunha serie de clima que aquí leva nublado, chovendo, e entrou unha tormenta esta semana brutal, vale? Aquí hubo non sei cantos grados. Sí, eu, por moito que romantiza a chuvia, por moito que romantiza este tempo, é algo raro, vale? É verdad, bueno, pois que Galicia tende a xenerar este mal tempo, unha cousa non quita a outra, pero isto vai levar unha serie de condicións, vale? Xa o mirábamos pois coa Dana de Valencia, xa o mirábamos o ano pasado, de feito este ano, pois pa deixar, vale, vericidade de todo isto, vamos a seguir de cerca a AEMET todos os días, porque o ano pasado, no inverno, prácticamente todas as semanas había aviso vermello, vale? De choivas, etcétera, etcétera, precisamente para avisar, para prevenir cousas como as da Dana, vale? Por eso vamos a estar pendentes e vamos a darnos conta, vamos a intentar documentar, vale? Documentar pois este cambio climático e como vai a ir a máis, vale? Por eso que o ano pasado se xa estábamos todos sorprendidos porque todos os días houbera avisos vermellos, chegaron tormentas como a Melissa, que arrasou Jamaica, vale? Pois collen aínda por riba zonas do Caribe que están que viven moitas veces en índices de pobreza e as destrozan por completo, o pouco que teñen, vale, desfano por completo. Isto, pois obviamente se existise unha consciencia de sociedade, vale, unha inteligencia colectiva, pois obviamente non existiría esta desigualdade, vale? Se nos intentamos loitar conxuntamente como consciencia colectiva contra as adversidades, vale? Tanto sexa o cambio climático como a convivencia uns con outros, crear unha inteligencia colectiva que nos permita desarrollar o noso estilo de vida conxuntamente, sen que as bandeiras e os intereses nacionais de cada un, como pode ser o dos Estados Unidos, como pode ser o de Rusia, como pode ser o de Ucrania, como pode ser o de calqueira, vale? Pois obviamente non estaríamos vivindo este tipo de cousas, vale? E se as estiveramos vivindo, pois as afrontaríamos conxuntamente. Podemos ver que ahora mismo, pois ven Nepal todo esta cantidade de mortos, e cando deberíamos poñer todo o sistema, vale? En intentar recuperar as vivendas e facer digna a recuperación dun pobo que se ve asolado por unha catástrofe natural, o que vai a pasar vai chegar a axuda humanitaria que non vai a dar porque a axuda humanitaria obviamente axuda un montón, pero obviamente non chega a necesidade para poder reconstruir como debería ser. Eso nos xenera unha pregunta, vale? Nos xenera unha duda. Esa duda é hasta que punto, vale, un sistema o sistema económico, o sistema capitalista é capaz
vale, de velar pola seguridade da xente. A mí me podes vir con números, me podes vir con contas, me podes vir con resultados económicos, pero os resultados económicos non van a axudar a esta xente que se ve asolada polo cambio climático. Un cambio climático que precisamente está producido única e exclusivamente pola produción en masa, a contaminación en masa desta superproducción mundial, vale? Desta produción de, por suposto, de emisións, vale? De gases de efecto invernadoiro que se envían pois o atmosfera. Polo menos 279 mortos e casi 1.400 desaparecidos na riada de Nepal. O Ministerio de Exteriores confirma que hai 4 españoles en localizar tras a catástrofe. Unha riada na fronteira de Nepal e o Tíbet deixa centos de mortos e máis de 1.300 desaparecidos. Polo menos 332 mortos e casi 1.400 se encuentran desaparecidas ou sin contacto tras as violentas inundacións repentinas que golpearon este mércores a ambos lados da fronteira entre Nepal e o Tíbet, China. Según ha informado este xoves a policía neplí, no seu último balance, o ministro de Asuntos Exteriores da Unión Europea e Cooperación, José Manuel Álvarez, ha informado este xoves de que polo menos 4 españoles están sin localizar. Vamos a ver o vídeo, vale? Que xa o miramos en Spanish Revolution, pero quero que seamos conscientes de que isto pasou hoxe aquí, pero mañán pode pasar algo moi similar, algo que non nos esperamos, vale? E que ao final todo desencadena no cambio climático. Como xa dicíamos, o cambio climático se produce, vale? Por unha serie de circunstancias químicas, físicas, vale? Por lo tanto, precisamente eso, pois o que dicían, se vai descongelando, nas súas grietas corre a auga por aí, vale? E obviamente eso que acaba generando que se desprenda ese trozo e acabe generando esto, vale? Esta barbaridade. A natureza é así, vale? A natureza non ten consciencia de si mesmo, non é consciente as circunstancias físicas que se dan, vale? Esta serie de ecuacións físicas e químicas que se dan para que se desprendan, vale? Este trozo de glaciar non ten consciencia de si mesmo, simplemente son cousas que suceden, vale? Suceden porque a física funciona así, vale? O estudio da natureza pois descubriu unha serie de ecuacións, todo isto pois que funcionan independientemente, vale, de que a xente queira ou non queira que pase as cousas, vale? Pasan precisamente porque o mundo no que nacemos funciona así, vale? Ten unha serie de comportamentos físicos e químicos que se dan, vale? Pois neste caso, vale, por esta serie de aumento das temperaturas. Por explicarlo de unha maneira, vale, todo ten unha explicación física, todo pasa pasa non porque nós podemos querer que non suceden este tipo de cousas, por suposto, pero obviamente hai que actuar para ello. Para actuar, neste caso, o que había que haber feito era precisamente tomar unha serie de medidas para paliar os efectos e as emisións de gases de efecto invernadoiro. Sabes a que non lle importa absolutamente nada as persoas que están ahora mismo nun yate no medio do Caribe, que teñen non só un, senón 2 superyates, vale, que van en helicóptero dun a outro, por poñer un exemplo, e como ese 50.000 persoas, que igual, pois como están de vacacións non, pero é o seu día a día, nin sequera se preocupan en mirar as noticias, nin sequera saben que sucedeu isto, vale? E son unha das persoas que máis gases de efecto invernadoiro pois envían á atmosfera. Non só eles, vale, senón pois esta pequena parte de como se di, desta xente multimillonaria que non lle importa absolutamente nada e xeneran pois máis gases de efecto invernadeiro, xa non só eles co seu ocio, por así decirlo, senón as súas empresas, vale, producindo en masa esta cantidade de gases de efecto invernadeiro, vale, coas que consiguen pois ter todos estes privilexios, vale, por riba da sociedade. Vamos a ver as consecuencias, vale, destes desprendementos. Bueno, o que podemos ver, vale, son os supervivintes deste desprendemento, vale, sendo conscientes ou mirando como desapareceron 1.400 persoas e morreron 300, vale?
por suposto, pois entendo que intentando axudar co pouco que teñen. Non sei se vos fixastes, pero polo menos as condicións desa ambulancia e os recursos que tiñan os servizos médicos aí dentro desa ambulancia non se corresponden para nada coa realidade do noso país, vale? O sea, que xa non só é que se haya producido nun país que non dispón dunha serie de recursos médicos específicos, vale? Que estén á altura do noso, senón que aínda por riba teñen que combatir pois esa catástrofe natural con eses recursos, vale? O pai de Francés desiste de impedir a eutanasia ao seu fillo e abre a porta a súa morte digna despois de 2 anos de batalla judicial. Non sei quen é, vale? Pero eu sinceramente estou totalmente a favor da eutanasia, vale? Eu se mañán me quedo parapléxico ou me quedo sin consciencia de min mesmo nunha camilla, pois obviamente non quero estar así, vale? Quero que me desconecte. 4 españois, entre eles entre os 1500 desaparecidos na riada en Nepal, que deixa polo menos 270 mortos. Bueno, o chaman riada, vale? Pero foi un desprendemento dun glaciar. Por lo tanto, o que van intentar é ocultar a realidade climática, vale? Neville dispara un 126% de beneficio e duplica as súas ventas no seu segundo trimestre fiscal. Os que máis teñen cada vez teñen máis e ganan máis, vale? Mentras que os que menos teñen, pois cada vez teñen menos poder adquisitivo. Vale, vamos a ver, a poñer un poquinho o vídeo, vale? Esta é a noticia do día. Todo o que había por aí debaixo xa nos podemos olvidar de que siga con vida, vale? Quedou totalmente sepultado, como ben di o titular, vale? E eso non podemos chamalo violencia, vale? Esa é a diferencia. A violencia ven a propósito, vale? A violencia se xenera a propósito. A violencia nace dunha consciencia, vale? Mentras que isto simplemente son circunstancias, sucesos que pasan, vale? Sucesos que non teñen consciencia de sí mesmos. Precisamente por eso ninguén pode dicir pois que a culpa é da naturaleza, senón que é todo o contrario, vale? Algo que estamos a facer nós, vale? No planeta que está causando esta serie de catástrofes. Despois, a mí resultame moi difícil despois de mirar terremoto que prácticamente destrue non sei cantos edificios, desaparecen e morren non sei canta xente, moitísima xente en Venezuela, acto seguido despois unha catástrofe da mesma magnitude en Colombia, ahora este tipo de cousas en Nepal. Resúltame moi difícil pensar que non están relacionados polo cambio climático, que é precisamente o que fai, vale? O que fai o cambio climático é precisamente cambiar as circunstancias e esa normalidade a que xa estábamos adaptados durante tantas generacións. Se cambian precisamente porque hai algo que o está facendo cambiar, vale? Hai unha serie de circunstancias que o que están provocando é un cambio brusco, que isto ao final o que nos fai é precisamente poñer en risco moitísimas vidas, vale? Cando pensábamos pois que o calor era o maior dos nosos problemas, o calor desemboca todo isto, vale? O calor ten unha serie de consecuencias detrás que obviamente o planeta pois ten que cambiar tamén, ten que adaptarse. O que se adapta de forma natural, de forma sen ter consciencia de si mesmo, é o planeta ahora mesmo. Deixan unha granada de morteiro da Guerra Civil nun contenedor de basura do municipio coruñés de Bergondo. A ruptura interna entre gran parte da afición do Deportivo da Coruña e a directiva aumenta. Un gran espectáculo cunha estructura nunca vista, un rayo impacta nunha vivenda de Bora e deixa aturdido un veciño. Galicia poderá gozar esta noite dun eclipse parcial de lúa se as nubes o permiten. A ver, o litoral da Costa da Morte activa o aviso amarelo para este xoves por temporal costeiro. Vale, polo Banco Central, todos comprados. O grito de Berman e do Caño aos aliados do goberno de diputados. O momento da votación da reforma da Carta Orgánica do Banco Central houbo desmadre no recinto da Cámara de Diputados. Contén un artículo polémico que o oficialismo e os seus aliados quixeron esconder e non puderon. Cale e que di? O diputado ao frente da esquerda acusaron o goberno de comprar os votos e antes denunciaron un plan canxe con negociacións para poder facer a sesión. A nós non nos compra. Enrostroulle Berman a Martín Méndez. 19 de setembro a marcha da bronca, tamén é a marcha das e dos endeudados. Diputados do Caño quiso que se discuta
o endeudamento das familias. Martín Memen o censurou. Terra do lume, forte paro metalúrxico en Río Grande ante o ataque criminal de Mirgo. Reunión secreta de Kicillof co poder máis claves das súas políticas de ajuste. Milei está cada día máis desprestixiado. Crecen a bronca e malestar social. Neste marco, Kicillof, ou como se diga, aparece como candidato do peronismo. Hoxe vamos a dedicar un programa especial a discutir sobre o seu goberno na provincia de Buenos Aires, sobre o asuste que leva adiante. Berman ubicou a Bornoroni. Non me aguanto un macho máis que me grite. Tras o golpe do 6 de agosto, Milei intenta volver á ofensiva no Congreso. Tras o retroceso sufrido na lei de inviolabilidade da propiedade privada, o goberno intenta obter a media sanción para a reforma do Banco Central e unha nova versión de inocencia fiscal. Isto é o que mirábamos, vale, no outro. Milei habilita este luns a que as billeteiras virtuais ingresen a contas bancarias para cobrar deuda. Israel recoñeceu haber asesinado a Gin Rajab. Lula e o centrado de extrema dereita se unen para aplicar grave ataque á saúde e a educación pública. 25 e 26 de agosto, paro docente por salario contra a destrucción educativa de Milei. 42 anos de Xulio Cortázar. O secretario xeneral da ONU propón un reinicio das operacións de paz con mandatos máis claros, flexibles e ligados a procesos políticos reais. Aínda que se non menciona expresamente o Sáhara Occidental, varias das súas preguntas conducen inevitablemente hacia unha misión creada en 1991 para organizar un referéndum que nunca se celebrou e cuyo alto lume deixou de existir en 2020. Antonio Guterres acaba de plantear unha revisión profunda das operacións de paz das Nacións Unidas. O mundo, explica, ten hoxe máis conflitos, menos acordos políticos duradeiros, novas amenazas e uns recursos cada vez máis limitados. Por iso propón abandonar a idea de que unha misión internacional pode manterse indefinidamente cos mesmos instrumentos, aínda que as condicións que justificaron a creación hayan cambiado. A ONU fala expresamente do seu reinicio basado en máis diplomacia, mandatos mellor definidos e operacións capaces de adaptarse á realidade sobre o terreno. Guterres resumiu un dos problemas cunha fase que inevitablemente invita a mirar hacia o Sáhara Occidental. Non podemos manter a paz cando non hai unha paz que manter. O secretario xeneral se refire de maneira xeneral ás operacións das Nacións Unidas e non menciona expresamente a MINURSO. Convén deixalo claro, pero poucas misións permiten comprobar mellor a distancia que pode abrirse entre o mandato co que unha operación foi creada e a realidade que termina desarrollando o seu traballo. A misión das Nacións Unidas pro referéndum do Sáhara Occidental naceu en 1991 para apoiar o plan de arreglo aceptado por Marruecos. O Frente Polisario debía vixilar o alto lume e preparar un referéndum que permitira decidir o futuro político do territorio. 35 anos despois, o referéndum sigue sin haberse celebrado e o propio alto lume sobre o que descansaba a misión quebrouse en novembro de 2020. Dende entonces, as Nacións Unidas recoñecen a reanudación das hostilidades e a MINURSO centra unha parte importante da súa actividade en observar a situación militar, reducir tensións e reclamar o cese dos enfrontamentos. Bueno, veñen a dicir, pois eso, vale, que a hora de replantear todo isto, pois que o Sáhara Occidental foi unha desas misións que hoxe en día sigue sin resolver. Vale, noticias de Palestina, vale. Cisjordania, instalación dunha nova porta nas casas sitiadas en Qusra. As forzas de ocupación apretaron a soga nas casas sitiadas polo 18º consecutivo na cidade de Qusra, ao sur de Naplusa, a través da instalación dunha nova porta e arrastraron áreas da terra plantada do olivo de Esbet e Altabé. O oeste de Calquilla e continuaron cerrando a entrada á única aldea de Beit Iqsa, ao noroeste de Jerusalén ocupada. Na cidade de Qusra, ao sur de Naplusa, as forzas de ocupación estableceron unha porta na carreteira que conduce ás casas sitiadas. Franja de Gaza, mártir, ferido, bombardeos de artillería no oeste de Gaza e Khan Yunis. A ocupación israelí continuou a súa agresión contra a Franja de Gaza. As súas avións lanzaron unha serie de incursións e ataques que resultaron na morte dun cidadán e o daño de varios cidadáns, incluídos nenos e nenas, mulleres e nenos. O cidadán Ismael Mohamed Al-Buraim foi martirizado e varios cidadáns resultaron feridos como resultado da incursión levada a cabo por unha marcha israelí. Os colonos intensifican os seus ataques en varias gobernacións. Os colonos atacaron as líneas de conducción de agua e impediron que os pastores regaran o seu ganado en ataques contra varias gobernacións. No curso dos cales cortaron árboles, roubaron equipo agrícola e ganado, atacaron hogares e profanaron tudo. A ocupación rechaza o regreso da xente dos campamentos de Jenin e Tulkarm os seus fogares. Netanyahu amenaza con máis asentamentos en Cisjordania. Esta é a nosa terra. Pois eles siguen o seu, vale. A ocupación comeza a realizar traballos
no Instituto de Calandilla en preparación para o establecemento dun complexo educativo xudío. Eventos en varias gobernacións que exixen a recuperación dos corpos dos mártires. Al-Ayam monitorea novas escenas dentro do corazón da agresión e o sofrimento no sector. A ocupación entrega avisos de demolición de casas, instalacións agrícolas e hangares en Anata, oeste de Jerusalén. A ocupación comeza a realizar demolicións de Kirbet, Al-Ras al-Hamar e o sureste de Tuba. A ocupación asalta a cidade de Tamún, o oeste de Tuba, e ataca varias casas. Chamamento israelí para aproveitar o pastel en Siria en lugar dunha escalada contra a Hamas. Israel ha creado un falso grupo de expertos estadounidenses para manipular a inteligencia artificial con fines propagandísticos. Diñeiro de Gaza baixo o microscopo dio. Demócratas piden a Trump que revele a conta do Consello de Paz. Feridas críticas causadas polo bombardeo dunha casa no campamento da playa. Israel continúa as súas violacións en Gaza. O de todos os días, vale? Esta xente non están ben, vale? Cometas infantís chegadas dende Gaza, o novo motivo para as ameazas de Israel. Netanyahu acusa jamás de estar detrás do fenómeno. Nenos e adultos palestinos rompen os xoguetes entre enfadados e incrédulos depois de que o ministro de Defensa advirtise de que expulsará a poboación ali onde se orixine. Non están ben, vale? Obviamente hai un trastorno mental detrás de todos estes actos que están levando. As catastróficas inundacións matan a 270 persoas en Nepal. Trump sigue impulsando os centros de datos, incluso a medida que outros republicanos se volven críticos. Os republicanos están atrapados nun vínculo con Trump mentras se acercan as eleccións intermedias. O tirón do presidente Donald Trump coa base do partido é claro, os recursos son enormes, pero os seus baixos índices de aprobación o convirten nun pasivo cos votantes. Bueno, esperemos que non lle saia ben, vale? Hai que poñerlle freo a este home e eu sigo dicindo, vale? Creo que ao final non presentáramos a proposta, vale? Creo que a fixen, que a teño preparada, pero creo que non a presentáramos sobre o de poñer unha serie de requisitos para acceder a este tipo de postos de traballo, vale? Me parece moi importante porque podemos ver as consecuencias que ten para unha sociedade, para unha civilización que obviamente se ve freada, vale, polos delirios dunha persoa que ostenta un cargo pois que obviamente non está capacitado para desempeñar, vale? Vale, hasta aquí, vale, as noticias. Pois nada, mañá máis, vale? Nada, podemos ver pois como o cambio climático día tras día é cada vez máis catastrófico, vale? Ali por onde pasa, destroza todo o seu paso, vale? Nada, que pasedes un bo día e mañá nos vemos, vale?